Por acollernos na súa casa, Gonzalo, a Maribel, a Silvia, da libraría Cartabón, e dicirlles que é un placer estar presentando neste caso o último volume da colección Tambo de poesía, que dirixe o propio Luis Rey, que tamén nesta tarde nos vai ofrecer unha escolma dos versos que compoñen, as composicións que compoñen o seu Estrela do Norte. Dous libros, un bilingüe, euskaro-galego, e outro íntegramente galego, e ambos os dous serven para representar, non, esa interrelación, esa irmandade entre as linguas que lle fixo Luis a Joseba Sarrionandia, o autor da antoloxía Tempo de Exilio, que nos convoca esta tarde aquí, e da que é traductor Isaac Xubín, e que di, neste caso, Joseba Sarrionandia, que as linguas, o galego, o catalán, o éuskaro, teñen entre sí simpatía, coñecemento mutuo, efectivamente, pero que é un coñecemento práctico, pero que non se teórico, máis ben, pero que non se fomenta abondo. E por eso me serve esa cita para convidarvos a que vos acheguedes a figura de Joseba Sarrionandia a través desta entrevista que nos acaba de conceder. Así que Muchas gracias a Paz pola presentación, gracias a todos por virdes a esta convocatoria, a Librería Cartabón por acollernos e a Factoría K por permitir que poñamos a disposición da poesía unha illa como Tambo, que é moi singular, ou que ten de ser moi singular no ecosistema da poesía galega, porque quere acoller voces cunha trayectoria dilatada detrás, editarlles títulos que faciliten e que identifiquen ciclos desas voces, deses autores, e ao mesmo tempo alentar o intercambio entre linguas, non? E ademais dos premios, esa aposta sobre seguro tamén se expresa no seguimento que os títulos que fomos publicando obtivo entre o lectorado galego, de maneira que de todos hai xa segunda edición como mínimo, de algúns hai terceira edición, e dos Ángulos da Brasa hai cuarta edición, que é algo insólito dentro do panorama poético galego, mesmo peninsular. Ese intercambio entre linguas maniféstase en que dos 7 títulos que van publicados nesta xeira de Tambo, 3 son traduccións para o galego do catalán, de Antoni Marí, un ciclo que se titula Tríptico, no que reúne 3 poemarios que conforman ese ciclo. Unha primeira incursión da que falaba antes na poesía vasca, que era a Lenda Fronteira, cuxa traducción fixo Isaac Xubín, e que nos animou a continuar por aí, agora dedicándolle un título unitario a Joseba Sarrionandia, que eres nacido na Coruña, por certo, eu tamén, sí, tamén pontevedrés e tamén nacido na Coruña, só que 20 anos antes. Vale. É licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo, supoño que aquí algúns dos que nos acompañan foron compañeiros seus, ou mantén un certo contacto con eles. Desde o ano 2009 foi lector de galego en Cork, en Irlanda, e agora desde hai unhas semanas, que eu saiba, desde hai unhas semanas, vive na Pérfida Albión. Poeta, publicou Elementos de Matemática, Lisboa, e Congume de Folla Húmida, que foi premio de poesía Eusebio Lorenzo Baleirón. Como traductor, traduce do inglés, traduce do vasco, é autor do primeiro, creo que único, dicionario galego-vasco, publicado pola Universidade de Vigo, e traduciu Alén da Fronteira, un traballo polo que recibiu o premio Luis editorial, recibiu o premio Luis Tobío da Asociación Galega de Editores, e agora publica este Tempo de Exilio, do que nos vai falar a continuación, antes de ler algúns dos seus poemas. Estar aquí. Para min, este libro é un soño feito realidade. Son consciente de que non todas as persoas ven cumplidas ou ven cumplidos os soños máis idílicos, profundos da mocidade. Se a min me animou algo a estudar euskera, entre outras poucas razóns, foi coñecer a Joseba Serra Mendia. O proceso de normalización lingüística e de concienciación no País Vasco, cousa que non acontece aquí. O poema decía: "Esanen dute hau poesia ez dela, baina nik esanen diet poesia mailu bat dela. Dirán que isto non é poesía, pero eu direilles que a poesía é un martelo." Pois ben, este libro é un tremendo martelo. Quero felicitar e agradecer a editorial que se atrevesen a publicar isto, porque Joseba Serra Mendia é incómodo. Nesa entrevista da que falaba Paz ao principio, dicía que aínda que hai simpatía entre as culturas vascas, galegas e catalanas, ao final parece que sempre é mediante a ponte do centro, da metrópole. E claro, falaba de que, por exemplo, facendo un paralelismo coas excolonias portuguesas, Angola e Mozambique coñecíanse a través de Lisboa, e iso implica unha manipulación. E claro, a metrópole manipula o que lle é incómodo. Entón, o que nos chega sempre é o que é cómodo, o que non é só a súa obra. Serra Mendia é Mikel Laboa, Serra Mendia é Ruper Ordorika, é Kortatu, son os grupos de teatro, é o exilio, é o compromiso, é a lingua, é a ausencia, que estaba en paradoiro descoñecido dende aquela. Para min ese foi o primeiro paso do mito, estar en paradoiro descoñecido, que ninguén soubese onde estás. A primeira caída dese mito foi que alguén me dixo: "Bueno, dice que non se sabe onde está, o que pasa que non se di onde está." E pensei: "Vale, moi ben, pero non quero saberlo." Puiden manter esa ignorancia, ese mito durante un tempo. Estivo a piques de caer hai un ano e uns meses, cando coñecín a Xoan Bello na illa de San Simón, e díxome: "Eu estiven con el nun bar de..." E dixo: "Para o carro. Contame a anécdota, pero non me digas onde foi." Bueno, pois está a piques de chegarme uns textos orixinais de Joseba Serra Mendia, pero bueno, parece ser que está demorando un pouco en mandalos. E díxome: "Bueno, xa sabes, o ritmo cubano. O bacalao vizcaína que te deixa a súa terra natal, quen ten ali as súas raiganas. Dificilmente abandona a súa terra a árbore se non é derrubada e convertida en tábuas. Non deixa a meniña o ollo senón no peteiro do corvo ou do alacrán. O salitre non abandona os mariñeiros, nin o deserto os grans de area. Non deixa a flor a primavera, nin a neve o seu brancor. Dificilmente abandona a súa terra nai quen ten ali as súas raigañas. A febre dos mareáns onde as raiolas teclean o seu morse, e son un fumareo de maydays. O salitre que estorba a experiencia instintiva da respiración. Canseira dun ir e vir incesante e gobernado polas lúas, contra a calma. A rouquén das caldeiras na cerna das cernas, esfarelando as demais rimas do planeta. A cegueira dun negror abisales en furnas para refuxio da luz. As cicatrices do delirio polo azul total, por cada unha das tentativas sinfónicas da auga, por tantas correntes arrastrando a doenza de eternidade. Non quero curar de ti, patria grandísima, Atlántico. Para empezar, un poema de amor que se titula Dous. Invoquemos aquela rosa en brasas, o recendo incendiado da lascivia, o vagar na dondeza, sen palabras. Invoquemos a estrea nas caricias, bolboretas de luz dentro da noite, guieiros no camiño á maravilla. Celebremos a lentura de bosque que agardaba en ti polo segredo de quen pasou a terte como norte. Celebremos a illa que entón quero seguir sabendo sempre para sempre, sálvora que salva, cura do tempo, que aínda chova escampe ben de veces, que poidamos prender de moitas lúas os pesares que atordan e deteñen, que perdure a estrela da fe núa, atrevéndose a un valse cun volcán. Invoquemos a inocencia da suma, celebremos o sangue corpo a corpo, a primeira persoa do plural, a grandeza invencible do nosoutros. A cidade de estudantes en pisos compartidos, e calellas escuras e locais afumados, arelando ilusos revoltas de 100 anos, cando os anos apagan paraísos perdidos. A estación de paso ás páxinas maduras, coen craiando Susan e os malos dos padriños, cando os corpos de bacon expulsos do agarimo, Borges os días pares e os impares cernuda. Saber logo que o nome é a cousa que nomea. Nas letras de Magnolia está toda a magnolia, como collen nos ollos as escumas da historia e as miraxes da vida nun reloxo de area. Arañeira dos séculos, o segredo era isto. Flores de Baudelaire, matar un rei señor, o tango cambalache e ela no Savoy Ball. Tantas morras de Kafka, cando Asís cervantinos. Nas streets londinienses, na Lisboa fadista, era xa o millor fabro amasando as palabras, e no patio de atrás dos delumbros da alma, irmandamos a sombra de obras diamantinas. O sol negro do angor, o porvir cor formiga, estorbáronlles aos outros o premio de soñar, por non teren máis bazas castrolas do orfidal. Mais nós cremos nos versos e tiñamos a Whitman. Misa fora o nordés, mentres lembro o amigo, que teima eternamente facéndose un estrado, na Nidia Rosalía e máis no bo Machado. E pronuncio eu agora, se volvese Ramiro. Marchei dali, crucei por riba de 1000 pontes, e nunca imaginei que volvería a topar o río. Agora sinto dentro de min as augas turbias do Ibaizábal. Ez dakit zelan gertatu den ura barrura sartzea. Inoiz edan egingo nuen Ibaizabalekoa. Ez da Danubioa, ez da Ganges zaindua. Ume denboratako gure erreka loia. Orain bihotzetik pasatzen zait Ibaizabelako ur uherra. Non sei como se me meteu dentro. Quizáis bebín sen decatarme auga que viña dali. Non é o Danubio, nin é o Santo Ganxes. É o descoidado río da nosa infancia. Son as augas turbias do Ibaizábal que me pasan polo corazón. Ez da Danubio deitzen, Ibaizabal da izena. Handik urrun ibili arren, barrura sartu zaidana. Harrezkero zainetan, dabilkidan erreka, neure benetako izenez, deitzen didan bakarra. Ur zaharrez berritzen dit gogoa, Ibaizabelako ur oherrak. Non se chama Danubio, chámase Ibaizábal este río, o que se me meteu polos adentros, malia que vivo tan lonxe. O que dende entón anda polas miñas veas, o único que me chama polo meu nome verdadeiro. Turbias augas do Ibaizábal, bellas augas que me dan sentido. Thank you.